Minecraft. Ola, rapaces, sabedes que nos tocou un premio para ir de acampada este fin de semana no bosque? Por min vou, pero non temos tenda de campaña nin nada, non? Xa, pero o material xa non lo darán. Temos todo e só ir se queredes e listo. Eu por min imos, non é mala idea, xa que nos tocou. A min tamén me parece. Non teño nada que facer. Vale, pois eu tamén me apunto. Eu tamén. É este sábado ás 7:30. Vémonos no Recheo, que xa nos leva un autobús. No campamento. Rapaces, xa temos a tenda de campaña e os sacos para dormir. Vale, pois dormimos que xa é algo tarde. Vale, Veña, temos que montar a tenda. Así xa está feito. Va, imos. A ver, veña, empezamos a facer a tenda que se nos fai tarde. chicos, que ven Caio con nós, está chegando. O seguinte día. Chicos, levantádevos, non mo podo creer, que desapareceu o campamento. Que diso? Estás de broma? Vou chamar o bus para que veña por nós. Pero que non hai cobertura, chaval. Pois agora, que facemos? Imos polo monte a ver se encontramos a estrada. Vale, por mí imos. Chicos, e iso que é? O que? Ostra, unha casa abandonada. É verdad, imos. Na casa. Carai, un cofre. Ten un machado e unha escopeta. De noite. Matei 3 coellos, supoño que dará para cear. Pois eu preparo a cea. O seguinte día. Bos días. Ola, Hoxe podemos buscar na casa a ver se encontramos algo máis. Chicos, acabo de encontrar unha brúxula e funciona. Vale, genial, intentamos orientarnos ata a cidade. pois imos xa. Sí. Noite. Xa estamos cerca, vamos descansar e mañá seguimos. Vale, a ver se chegamos pronto. Mais tarde. Que é iso? É un oso. Tranquilos, chicos, vou disparar. Aí vai, que xa non teño máis balas. Pois a machadazos, veña. Vamos, atacade. Collede de ramas ou o que sea. Chicos, xa conseguimos amedrentarlo. Na cidade. Ben, xa conseguimos escapar, por fin. Agora para a casa. Adeus!